Esta será novamente unha fin de semana de fútbol na comarca. Os sábados máis madrugadores serán os xogadores do equipo juvenil da SD de Chantada que disputan un encontro vital para seu arcenso contra o Moaña. Será arde da mañá en Celanova, polo que contan gozar do apoio da afección no campo Urensán. As 4 da tarde quenda de arranque da Copa que enfrontarán un atractivo derbi o Taboada Atlético e o Chantada B na Medela. As seis serán os do Chantada Atlético, flamantes recén ascendidos os que reciban o Palas noutro no encontro máis desta competición copeira. O domingo continúa a Liga de Primeira Autonómica. A SD despraza se ao sempre duro campo do Ferreira en Pantón que goza nesa xornada da celebración da súa mostra dos viños. O partido será ás cinco da tarde, mesmo hora pero distinto lugar o encontro que enfrontará o Taboada e o San Roque no municipal da Madela. Partido vital para os locais que se están a xogar a permanencia.